A decisión da Xunta de Galicia de deixar o Ateneo de Pontevedra sen o local que tiña no edificio administrativo de Benito Corbal chegará ao pleno da corporación. Será da man do Partido Socialista que pedirá o apoio de todas as formacións, sobre todo do PP. En especial, a raíz das palabras do líder do Partido Popular no Concello, vicepresidente da Diputación, Rafa Domínguez, que decía onte que quere convertir a Pontevedra na cidade da cultura, pois que mellor ocasión que sin gasto ningún ou cun orzamento moito menor do que poida supoñer Santa Clara, que apoie esta proposta. A medida xa foi recorrida polo Ateneo e os socialistas consideran que a reclamación para a revisión da súa puntuación presentada ante a Vicepresidencia Segunda debe ser atendida. De non ser así, demandan a Administración Autonómica que poña a disposición do colectivo un novo local. O Ateneo programa ao largo de seguiras anuais que coinciden co curso escolar. Actividades como poden ser a presentación de libros de diferentes autores do Concello, de exposicións de toda índole, de actos públicos e de xeracións de debates públicos de toda índole ideolóxica. A relevancia social, o número de beneficiarios, a antigüidade ou uso do idioma ou a defensa da igualdade son, segundo o PSOE, cuestións a ter en conta. No baremo empregado para a puntuación das entidades solicitantes do local, neste apartado de defensa da igualdade, unha fundación antiabortista como Rede Madre obtén 4 puntos dos 5 posibles, mentres que o Ateneo de Pontevedra obtén 0, provocando que unha asociación que discrimina por razóns ideolóxicas e religiosas as mulleres acceda a un local público, na mentres que unha asociación cultural, plural, diversa e senlleira como é o Ateneo, que traballa pola liberdade de pensamento e pola igualdade real, sexa excluído. Fariña recordou que o Ateneo é unha institución cultural sen ánimo de lucro que en novembro cumprirá 58 anos de actividade.